Outubro significa o encal de Westnitz, que aquí o teño rematadiño e lavadiño xa. Non me quedou algunha hebra fijo sen cortar, porque tiña tantísimas hebras. Bueno, a primeira pista que ensinei no capítulo anterior eran estas cunchas. Despois están as voltas curtas con estas ondas, que gustoume moitísimo facela. Esa era a pista 2. A terceira pista constaba dos rombos arlequinianos estes e das parte, que non sei se vai ver moi ben, sí, das liñas trenzadas, que é unha combinación de puntos deslizados e de outras voltas. E, por último, as 3 liñas de brioche, que fixen as 3, que me gustou un montón. E nada, aquí o tedes no seu esplendor, pero son case 3 metros, eu creo que son ben 3 metros, porque non o estirei cando bloqueei, simplemente o puxen sobre as planchas e non tirei del para nada, simplemente para endereitalo. Sen estirar del, xa medía 2,70 e estirando isto chega a 3 metros. É unha pasada, é unha pasada. Pero eso, o que non me acaba de... O sea, este é o centro, pero claro, como fai aí esas curvas, non acaba de... Non queda no centro. É completamente asimétrico. E a min gusta máis simetría. Entón, aí estáme fastidiando un pouquiño no ollo. Pero queda moi chulo. No que é completamente diferente por todos lados. Como que chocan moito as liñas curvas cas rectas. E esas curvas, e que as ondas estean só neste lado, o brioche vai recto. Onde fai as curvas é onde facía as curvas as propias ondiñas. Entón, claro, non é simétrico. É bonito? Sí. Simétrico? Non. Fastidiame un pouco que non sexa simétrico? Sí. Vale. E deste non sei máis dicirvos.